¿Sabías que la leche de vaca es un alimento nutricionalmente completo? Quiere decir que aporta proteínas, grasas, hidratos de carbono simple, vitaminas como A, D, E, B2 y B12 y minerales como el calcio, el fósforo y el potasio. Por eso es importante integrar el consumo de leche de vaca y sus derivados a nuestra alimentación, siempre adaptando las raciones a nuestro sexo, edad y condiciones fisiológicas. Pero son tantos los mitos que hay sobre la leche de vaca y sus derivados que nos hemos empezado a plantear si es realmente buena o no para nosotros. Vamos a aclarar los falsos mitos más comunes. Es cierto, pero también somos el único que hierve verduras, cocina paellas, conduce y tiene una nevera llena de leche y lácteos. Los lácteos son una de las principales fuentes de calcio biodisponible que tenemos. Quiere decir que nuestro organismo lo absorbe con facilidad. Además de que la leche es un alimento nutricionalmente completo. Por lo tanto, si no hay problemas de intolerancia o de alergia, no es una razón de peso para eliminarlo de nuestra alimentación. Cuando una persona sana elimina la lactosa de su dieta, su cuerpo se acostumbra a no producir lactasa. La lactasa es la enzima que fabrica nuestro intestino para digerir la lactosa. Es por eso que, si después de un tiempo se vuelve a probar un vaso de leche, puede que no se tolere por haber prescindido de ella sin razón aparente. En España, las cifras de intolerancia a la lactosa rondan entre el 15 y el 40%, aunque no todos tienen un diagnóstico médico. Existen diferentes grados de intolerancia. Hay gente que tolera medio vaso de leche pero no uno entero. Y hay otras que solo toleran lácteos con menos lactosa como un yogur o un poco de queso. Y otros que nada. Cada uno debe valorar su nivel de tolerancia. Pero cuidado, hay casos de alergia a la caseína o proteína de leche que deben eliminar por completo los lácteos de la dieta. Los últimos estudios científicos ven que no existe una relación clara entre las grasas saturadas propias de los lácteos y el aumento de colesterol. También pueden tener un papel protector ante el aumento de peso dentro de una alimentación variada y equilibrada, con aporte elevado de verduras, frutas, productos integrales. Según varios estudios realizados valorando la relación directa, se ha visto que no existe producción de moco en adultos. Después de ver que podemos introducir la leche y los lácteos en una alimentación saludable y equilibrada, vamos a ver cómo la podemos introducir en nuestro día a día. El consumo diario recomendado en adultos es de 2 a 3 raciones y de 3 a 4 en niños, mujeres embarazadas o lactantes y personas mayores de 65 años. Una ración sería un vaso de leche, 2 yogures, 180 gramos de kéfir, 140 de cuajada, unos 125 gramos de queso fresco, 30 de queso semicurado, 20 de queso curado y, de manera puntual, se puede sustituir una ración por postres lácteos como helado, flan, natillas. Como hemos visto, la leche de vaca es un alimento completo que puede formar parte de nuestra alimentación saludable y de la de nuestra familia. Sobre todo de la de los más pequeños, porque es una fuente de nutrientes que les ayudará a crecer sanos y fuertes. Bueno, boas tardes, son Moisés, son socio de Satas Pandas. E como o meu compañeiro, pois non é o meu vir falar aquí diante do público e estou un pouco nervioso, espero que me saia ben con esta charla. Bueno, como decía, son Moisés, son un socio de Satas Pandas e veño falar un pouco que é a historia da nosa sociedade. Está situada en Goiriz, pertenece ao Concello de Villalba, empezou uns anos antes de febreiro de 2008. A historia para formar a nosa sociedade é un tanto peculiar e coincidente, porque formámola socios de 4 explotacións na que nun principio solamente Andrés e eu, que éramos veciños, pois tiñamos trato en común, facíamos traballo xuntos e despois, por outro lado, a granxa de Juan e a masa de Jaime eran de outras parroquias. A de Jaime un pouco distante a nosa, o que facía que só tivésemos contacto por certas circunstancias, como eran reunións de gandeiros ou a realización de algún traballo agrario.
Dicir que somos o último rebro generacional dunhas explotacións familiares e que nos incorporamos moi xóvenes a elas, o que contribuiu enormemente a que nos asociásemos. Vamos falar ahora un pouquiño o que as 4 explotacións que formamos a SAT e a situación particular de cada un dos socios para ver con máis claridade cales foron os motivos que nos motivaron a asociarnos. Empezamos pola explotación de Andrés e Asunción, eran matrimonio, eran 2 traballadores, tiñan 135.000 kilos de cota, 36 cabezas de gando e 13 hectáreas de terreno. Eran os socios de maior idade, pero non lles faltou nin ilusión ni ánimo por formar parte do proxecto. Tiñan un establo moi antigo, trabadizas, moi xen en circuito, foron facendo modificacións e ampliacións durante os anos, pero estaban moi limitados tamén pola superficie de terra ao redor do establo. Non tiñan pensado invertir máis, nin facer máis, nin solamente manter a situación durante os anos, porque tampouco tiñan relevo xeracional. A explotación de Juan era el único traballador, seu pai axudáballe puntualmente, tiña 51 cabezas de gando, 20 hectáreas de terreno e 218.000 kilos de cota. Juan comeza moi xove, axudándolle ao seu pai na explotación cando deixa os estudios, sin ter moi claro o futuro nela. Pero pasan uns anos, e sin outra vocación de futuro laboral, pois se incorpora á explotación porque tamén o seu pai xubilase. Anos máis tarde, a súa situación laboral cada vez era máis precaria, necesitaría facer inversións e melloras das instalacións. Isto créalle inquedanzas pola súa situación de futuro e máis pola vida laboral que tiña. A explotación de Jaime era o único traballador, tiña 63 cabezas de gando, 20 hectáreas de terra e 270.000 kilos de cota. Empeza a súa vida laboral fora da explotación, pero logo se incorpora a ela facendo unha sociedade civil con o seu pai. Tiña un estado trabado de moi difícil manexo, tiña sobrepoblación de animales fora, e, necesitaría facer inversións, cousa que tiña moi complicado porque estaba moi limitado pola terra ao redor do establo. A súa vida laboral era moi complicada, por todos estes motivos, pois, vese obligado a tomar decisións de futuro porque ele tamén quería seguir dedicándose á gandería. A miña explotación, eu tiña unha sociedade civil formada con unha irmá miña, éramos os 2 traballadores, tiñamos 113 cabezas de gando, 45 hectáreas de terra e 520.000 kilos de cota. Eu tamén me incorporo moi xove á explotación, cando deixo os estudios, cando me incorporo, pois fai un establo libre novo, algunha modificación e ampliación ao largo dos anos, pero, aparecen unhas dúdas a seguir crecendo e invertindo porque a miña situación laboral cada día que pasaba era máis complicada. Isto créame dúdas tamén ao futuro e ábrese as posibilidades de que me asocie no futuro. Observando a situación destas explotacións, éramos jóvenes gandeiros e as nosas inquedanzas, pois era previsible que nos asociásemos nun futuro. Só facía falta que se deran unhas certas circunstancias que desportaran o noso interés. Este motivo, ou este momento, ten lugar cando Jaime, nunha reunión de gandeiros, na que tamén estábamos Andrés e eu, pois expresa o seu interés por asociarse, polos diversos motivos que tiña na súa explotación. Desde aquel momento, con Jaime só mantiñamos un contacto, que era nesas reunións, non tiñamos outro tipo de contacto con ele. Aparece Juan, ou a relación con Juan, aparece con Xilao do Millo. Empezamos a sembrar millo na zona, e a empresa de servicios, pois naquel momento requería algo de axuda para o transporte do millo. Eu facía para algún ganadeiro da zona na que estaba Juan tamén. A partir de aí, pois empezamos a facer traballos xuntos, Juan, Andrés e eu, porque, éramos un pouco os ganaderos que estábamos máis cercanos. E un día, descansados de moito traballo, cansados da nosa situación laboral, sin ter días libres, traballando de sol a sol, pois comentamos aquela proposta que dixera Jaime naquela reunión de gandeiros. Puxémonos en contacto con ele e empezamos a manter reunións para a creación da nosa sociedade de Satas Palmas. Vendo todo isto, vamos ver un pouco os motivos que nos moveron a asociarnos.
Éramos explotacións familiares con necesidade de mellorar. Algúna explotación tiña un crecemento moi limitado por a superficie de terra ao redor dela, dificultaba contratar personal, as nosas situacións laborales eran moi complicadas, as dificultades económicas para invertir individualmente e, sobre todo, as inquedanzas e as incertidumbres para mellorar a nosa situación de futuro. Bueno, vendo todo isto, despois de moitos reunións, acordos, burocracia, constituímos Satas Pandas en febreiro de 2008. Pero teñen que pasar outros 3 anos de espera por licencias, de papeles, de máis burocracia, hasta abrir as portas a Satas Pandas, ou as instalacións de Satas Pandas, en setiembre de 2011. Bueno, vamos falar un pouco do que son as instalacións, somos do manexo xeral de Satas Pandas. Falamos das instalacións de produción, onde temos as vacas de lactación. Decidimos facer un establo en estrutura metálica lixeira. Está construída nunha superficie de terra xa comprada pola SAP, separada de núcleos urbanos, tamén con moitas posibilidades de aumentala tanto en instalacións como en superficie de terra. Como dicía, era unha estrutura metálica lixeira, onde temos 2 lotes de produción, unximos con robó, temos 2 parideiras para cada robó ao lado deles, as vacas secas e as novillas próximas ao parto témolas no fondo do establo, e, temos a leitería e as oficinas no frontal do establo. Decidimos facer as fosas de purín en balsa, porque se nos adaptaba ben o terreno, e tamén porque salían moito máis económicas. E tamén, na mesma finca, temos un almacén e os silos forraxeiros. En canto ás instalacións onde temos as novillas, decidimos decidimos utilizar unhas instalacións antiguas que estaban en bon uso e que por dimensións e por cercanía ao establo de lactación, logo ao establo de produción, que se nos adaptaba perfectamente. Fixemos poucas reformas, témolas divididas as novillas en 5 lotes según idade para facilitarnos o noso traballo. Temos tamén un almacén e os silos forraxeiros. O censo de animales, andamos ao redor de 140 animales en ordeño, 70 por robó, non podemos ter máis, porque non ordeñamos os robós, 20 vacas secas e ao redor de 18 novillas próximas ao parto. En canto ás novillas, temos sobre 130 novillas divididas en 5 lotes por idade, como dicía antes, para facilitarnos o manexo. En canto á superficie de terra, entendemos que é moi importante para o desenrollo futuro da sociedade. Temos un problema moi grande que, como non temos a concentración parcelaria na zona, temos 368 parcelas, das cales, suman 118 hectáreas de terreno, 46 utilizamos a millo, o resto é todo pradeiras. Pero desas pradeiras temos 20 hectáreas, sobre 20 hectáreas que son praderas permanentes, porque, son fincas pequenas, difíciles de traballar, e hasta incluso de difícil acceso. Nestas fincas, só sacamos erva seca. En canto a maquinaria, temos a maquinaria imprescindible que necesitamos para facer o traballo diario na explotación, todos os traballos agrarios, dependemos de maquinaria externa para ensilar o millo, e máis para ensilar a erva, e para sembrar o millo tamén. En canto aos forraxes, entendemos que os forraxes son moi importantes para a rentabilidade do establo. Entonces, tentamos conseguir forraxes de moi boa calidad. Realizamos un bon picado e un bon pisado cando ensilamos. Evitamos perdas cando abrimos os silos, poñendo pesos na parte superior do silo, despois non deixando o silo suelto no fondo, e fresando frente dos silos todos os días. Temos aquí 2 exemplos de calidades de silo de erva este ano, que saliron bastante bons. Normalmente consumimos uns 3.500 kilos de erva ao día, son consumos de carro, que ven sendo 1.300.000 kilos ao ano, e de millo consumimos uns 4.000 kilos nos carros ao día, que veñen sendo sobre cerca de 1.500.000 kilos ao ano.
En canto a racións de alimentación, pois a ración de alimentación para as vacas de lactación, pois facemos o tarto todos os días. Bueno, está formada a base de silo de erva, silo de millo e pienso de vacas de lactación. Aparte desto, esa ración repartimos en pesebre, facemos o punteo cos robós. Os robós puntean entre 3 e 10 kilos as vacas según a produción que las dan. Bueno, o consumo medio por vaca no robó é de 6,3 kilos vaca día. En canto á ración das vacas secas, pois está formada con palla picada, silo de millo e o pienso de carro das vacas secas. Temos os pesebres de resina, limpiámolos todos os días antes de valer ao carro. O arrimado facémolo con robó cada 2 horas. Despois, bueno, o carro das vacas de lactación no verán, en días de calor, pois si que o repartimos cada 12 horas. E temos o mesmo número de cornalizas que de vacas. En canto aos lactantes, pois, cando nacen danse o calostro, e leite de vaca hasta os 5 días. Daí pasan a montadora hasta os 70-75 días, xa teñen auga, pienso, erva seca libre de exposición. Na montadora temos 2 lotes, un hasta os 30 días e outro os 30 días hasta o destete. Daí pasan ao lote de 2,5 a 6 meses, teñen pienso, erva seca e auga libre de exposición, teñen unha zona de palla cama quente, e, bueno, estas becerras xa salen afora a unha amplia badadera, a un exterior. Bueno, daí pasan ao lote de 6 a 7 meses de gestación, de 6 a 13 meses, que xa se dá a ración de novillas. Esas novillas suplementanse con 1,5 kg de pienso por novilla, de pienso de novillas. Dos 13 meses aos 7 meses de gestación, pois dáse a ración de novillas. A ración de novillas pois está a base de silo de erva seca e pienso de novillas. Como dicía, é un antigo establo, non o modificamos, solamente modificamos o que foi onde está a montadora. Temos o pesebre de aceiro, todas as novillas a partir de 13 meses xa teñen cubículos logo, son cubículos de colchonetas do antigo establo, non se modificou, para que se vayan acostumbrando a eles. Teñen sobre 10 centímetros lineales de bebedeiro por novilla. E, bueno, estes animales poden seguir fora todo o ano, a parte de ración, pois poden pastorear. En canto ás producións, pois, como vemos, fomos aumentando ano a ano as producións. Agora mesmo, pois, temos sobre 140 vacas en ordeño, sobre 44 litros vaca día, kilos de leite, porque o robón pesa o leite en kilos. E por que puxemos robós? Pois pensamos que os robós aumentan o número de ordeños por vaca, non necesitan tanta man de obra, os niveles de produción por animal ao facer máis ordeños aumenta. Despois é unha rutina de ordeño sempre igual, sistemática, non hai modificacións, o que nos parecíanos que era importante, porque así non íbamos ter problemas entre os socios a hora de ordeñar, porque creemos que é un traballo moi importante nun establo. E, bueno, despois tamén porque fan un punteo do pienso. As vacas que máis producen, pois comen máis pienso. Manejo reproductivo, facemos visitas cada 15 días, facemos revisión posparto, facemos diagnóstico de gestación, facemos o tratamento de recuperación e sincronización das vacas que necesitan, as inseminacións facémolas nós. Bueno, os índices productivos, como vedes, o intervalo entre parto e primeira inseminación retrasámoslo bastante, porque, bueno, creemos que son vacas que teñen un pico de lactación bastante altos e non queremos apuralas á hora de reproducción. Temos un 36% de fertilidade media nas vacas. As novillas inseminámonos a partir dos 14 meses, veñen parindo sobre os 24 meses e temos un 56% de media de fertilidade. En canto á podología, pois facemos unha revisión anual de todas as vacas, atendemos rápido as vacas que coxean, facemos baño de pezuñas cada 15 días con sulfato de cobre ao 8%. Se vemos que hai algún brote de dermatitis, sí que apuramos un pouco máis os baños de pezuñas. E nas novillas, pois prácticamente non se usa nin baños de pezuñas nin nada, porque, bueno, os animales salen fora todo o ano e prácticamente pois non teñen problemas, únicamente unha coxeira, unha urgencia que se fai o antes posible.
En canto ao manexo xeral das parideiras, subimos as vacas entre 8 e 10 días antes do parto, á parideira, limpiámolas todas as semanas, tirámoslle area no suelo por debaixo da palla e no patio para evitar resbaramentos. Se o parto é normal, o animal sale ás 24 horas da parideira, a comida que se reparte na parideira é a comida da ración das vacas secas. O manexo xeral dos bebedeiros, temos 4 bebedeiros de 2 metros por lote de produción, que veñen sendo 11 centímetros lineares por vaca, e temos nas vacas secas e nas ovillas gestantes de máis de 7 meses, temos 2 bebedeiros de 2 metros que veñen sendo 10 centímetros lineares por vaca. Limpiámolos 2 veces ao día. En canto aos patios, temos a limpieza programada. Os patios que dan aos comedeiros limpianse cada 6 horas, e os patios que están entre camas limpiámolos cada 4 horas, para ter as camas máis limpias tamén, para que as vacas non leven merda nos pés as camas. As arrobadeiras teñen rodas no centro e na punta, e despois tamén teñen unha goma ao largo da pala, para evitar que se desgaste tanto a rebadeira como ao suelo, porque temos camas de area. As camas de area, a medida estándar é a medida estándar, un 85 por 25, os bordillos teñen 18 centímetros de alto, rellenámolas todas as semanas, a gradilla pasámola cada 2 días para evitar que a area se apalmace. Consumimos sobre 50 toneladas de area ao mes, e os inconvenientes da area son a fosa e a rebadera. Na fosa temos distintos puntos para poder remexer o burín, para poder sacar a area coa cisterna, e na cisterna temos un agitador para que non se quede no fondo da cisterna. E na rebadeira, xa vimos antes que tiñamos as rodas. Fixemos un establo con estrutura metálica sencilla, era unha novedade aquela, pero saleu bastante ben. Ten un teito, no teito ten un aislamento térmico, unha lana de roca, despois ten unha ventilación automática todo ao largo do teito, que se trata dunhas ventanas que se abren e se cerran según unha sonda térmica. As portas dos lados e as redes laterales elévanse para facilitar tamén a ventilación. Objetivos e conclusións finales. Despois destes 10 anos, conseguimos boa parte dos nosos obxectivos. En primeiro lugar, foi construir unhas instalacións cómodas e funcionales tanto para os animales como para o manexo xeral das instalacións e máis do Estado. Desde o punto de vista laboral, permítenos mellor organización das tareas, realizar uns traballos agrarios e de manexo moi complicados noutras situacións, e, sobre todo, a nivel personal, dispoñer de días de descanso e de mellor situación laboral. E despois deste período asociativo, deixamos atrás moitas dúdas de antes do comezo da sociedade e vemos un futuro máis favorable logo para as nosas vidas. Espero que fora do agrado e interés. Moitas gracias.